bandazo de peste porcina africana pon o xabaril no punto de mira. De momento, confirmáronse 50 animais mortos na zona afectada en Barcelona. Novas estimacións apuntan a que ali podería haber arredor dun milleiro de xabarís. Aí, en esa zona cero, nese perímetro de seguridade, non se pode actuar ca actividade cinexética e os animais aí encontranse como pez en el agua. E se non se baixou esa densidade, ahora mesmo temos un problema serio que é que ao final mira con que baixa. A poboación de xabarís duplícase cada 12 anos e os animais xa están entrando nas zonas urbanas. A interacción cos humanos é cada vez maior e isto é unha auténtica ameaza biolóxica. O perigo de contaxio da peste porcina ten moito que ver coa poboación de xabarís e as áreas de descanso das estradas. Neste mapa do Ministerio de Agricultura identifícanse os concellos con maior risco de que desembarque a enfermidade e é que a estas áreas de descanso poden chegar restos de carne contaminada dos países nos que circula a infección, como Polonia ou Hungría, e que poden acabar devorados polo porco bravo. Se a enfermidade consegue introducirse nos xabarís dunha zona, o seguinte paso é evitar que salte aos porcos domésticos. E este é o mapa de risco de contaxio nas granxas. Segundo o Ministerio, Galicia é unha das comunidades máis vulnerables. Pero como se pode reducir a poboación de xabarís e o risco de contaxio? En Cataluña segue despregada a UME. Aragón acaba de anunciar que ofrece 30 euros como recompensa para quen abata un xabaril para incentivar a súa caza. En Galicia, Medio Rural defende que contamos con un instrumento pioneiro, a emerxencia cinexética. Apuntan que baixo esta situación extraordinaria o ano pasado se abateron 20.000 xabarís, unha cifra que non para de medrar. Se a situación segue así, non descartan ampliar ese período de emerxencia. Non se descarta, por unha banda, ampliar este período de emerxencia cinexética, pero hai outra medida importante que lles imos a contar hoxe, Bernardo. Sí, a Consellería de Medio Rural pediulle ao Ministerio unha reunión concreta sobre este tema e pide tamén máis control do xabaril. Efectivamente, reclama un plan estatal para reducir a poboación destes animais que en España, ollo, podería superar o 1,5 millón de exemplares. Lembra que agora mesmo pódese cazar todos os días e sen límite, pero dende o Departamento Autonómico anúncianse medidas máis contundentes. Incrementaránse as batidas nas comarcas da Limia, no Deza, na Terra Chá e tamén na comarca de Betanzos, onde se concentra o maior número de granxas de porcino. E tampouco se desbota estender esa emerxencia cinexética máis alá do mes de febreiro, unha emerxencia que hoxe permite cazar xabarís sen límite no 80% dos concellos galegos do territorio da comunidade. Por certo, Consumo pide non deixar restos de comida na vía pública, un xesto pequeno, pero que pode axudar a frear a expansión desta doenza, desta enfermidade, porque preocupa o impacto sanitario, pero tamén o económico. En Galicia temos preto de 2.500 granxas de porcino. Se pechan mercados no exterior, a carne quedaría no mercado interno, desplomaríanse os prezos, sendo Galicia unha das comunidades máis afectadas. Visitamos hoxe unha explotación de porco celta no Incio, na provincia de Lugo, onde os cochos son criados, na meirande parte do tempo, ao aire libre. A preocupación é máxima porque esta peste ten unha letalidade do 100%, Rocío. Sí, por eso nesta explotación da montaña lucense levan anos preparándose para unha posible chegada da peste porcina africana. Hoxe viñamos a falar con Carlos. Moi bo día, como estás? Hola, obviamente estou mal pola situación na que estamos ahora mismo con esta peste porcina, é un tema complicado. Dende logo que sí, porque ademais é que a túa explotación é de porco celta, que é a súa característica que vive en liberdade. Sí, é un animal moi graxo, é un porcino, unha raza porcina que é diferenciada con outras razas, sobre todo para a súa graxa que é cardiosaludable, entón necesita sobre todo movimento, por iso viven 24 horas en liberdade, para infiltración da graxa, adquirir mioglobina, entón digamos que é unha raza que ten que vivir en extensivo. Claro, e vivindo en extensivo está en contacto ca fauna salvaxe, multiplica o risco. Cales son as medidas de bioseguridade que tomades aquí? Sí, nosotros as medidas que temos, como vistedes vosotros, según entrades xa hai un arco de desinfección que o desinfecta totalmente o que son os vehículos. Unha vez que pasades dentro das instalacións, xa tedes que duchar. Que, por certo, compañeros, tiven que ducharme e non me deixaron entrar ca miña roupa, Entrei ca roupa que eles me proporcionaron logo da ducha. Sí, a roupa ten que estar higienizada, non sabemos se está contaminado ou non, por eso os obligamos a xente a que tedes que cambiar. E logo, claro, falamos de que tes un perímetro de 22 hectáreas, como se asegura isto? Claro, aí nosotros o que temos hai un cierre total, que é anti-xabarín e anti-lobo, é dicir, tamén está reforzado con 2 fios de pastor, que evita que haya contacto entre a fauna de fora e a de dentro,
E despois tamén hai varios subcerres sanitarios e tamén outros de manexo que tamén, é dicir, vamos controlando sobre todo a que non se acerquen ao principal. E podemos falar de risco cero con esa malla antixabaril e antilobo? Non, nunca se pode falar de risco cero, non. É dicir, está unha bioseguridade fortísima, altísima, pero non se pode falar nunca de risco cero. E que pasaría se chegase un gromo aquí da peste porcina africana? Sería unha catástrofe total para todo o sector. En mi caso, eu teño unha inversión moi forte aquí, é dicir, sería a ruína, porque sacrificarían toda a piara. Pois moitísimas grazas por atendernos, Carlos. Podemos dicir que estamos no búnker do porco celta? Sí, eso foi a intención, de facelo así desde o principio. Pois Carlos, moitísimas grazas por atendernos. Xa ven que os produtores seguen co corazón nun puño.